Hola, ¿qué tal? Boas tardes a todos. Bueno, como sempre, moitísimas gracias por vir. Estamos na segunda charla do ciclo Próximos. Bueno, agradezo a presencia de todos vos. Moitísimas gracias a Cristina por darnos a invitación, a convite a participar neste ciclo, a Luís, que é que vai presentar, e agradecer tamén a asistencia do alcalde, promotor da obra, que sempre, bueno, está moi ben. Tamén agradecerlle, porque non hai obra se o promotor, non hai proxecto que poda medrar se o promotor non fai ben o seu traballo e deixa facer o que teñen que facer, non? Así que, gracias por estar aquí hoxe. E, sin máis, cedo a palabra a Luís, que será o que introduza a charla, vale? Bueno, moi boas tardes a todos, unha vez máis ao ciclo Próximos. Como decía outro día Abraham, na primeira xornada, xa son 5 anos, que non é fácil de levar adiante para unha delegación, ademais, como a de Santiago. Así que, moitas gracias, presidente. Ao resto tamén, moitas gracias por estar, especialmente ao diputado de Cultura, que tamén é alcalde e promotor da obra da que nos vai a falar Cristina hoxe. E nada, vou facer unha escolma deste amplísimo currículum vitae de Cristina e despois unha simple nota casi persoal, non? E paso a lervos. Lendo rigurosamente o CV de Cristina, podemos decir que é arquitecta dende o ano 2001 coa especialidade de urbanismo pola EXA da Coruña, obtendo a cualificación dun premio extraordinario de arquitectura. Así mesmo é doutora pola mesma escola coa especialidade en urbanismo, obtendo o título de apto cum laude no ano 2012. Tamén posúe o diploma de estudios avanzados en ordenación e desenvolvemento do territorio pola Facultade de Xeografía e Historia da Universidade de Santiago de Compostela dende o ano 2008, así como máster en Arquitectura Avanzada polo Instituto Verlage de Rotterdam. Casi hubo unha coincidencia na nosa estadía en Holanda naquel tempo, coa súa residencia ali durante o 2003 a 2005 cunha bolsa da Fundación Barrie de la Maza. Dende o 2007 é profesora da área de urbanismo da ESAC, impartindo clases de diversas materias da licenciatura en arquitectura, tanto no máster en urbanismo como no da arquitectura da paisaxe. De 2009 a 2011 foi subdirectora, ademais, desta mesma escola, tendo sido profesora visitante na Architectural Association de Londres en xuño do 2008. Ten colaborado en diversos proxectos de investigación sobre a ordenación territorial e planificación estratégica como Plan Estratégico da Provincia da Coruña, e no libre exercicio da profesión desde o ano 2002 até a actualidade redacta e executa proxectos especificamente de paisaxe, rehabilitación, edificación, algún dos cais vamos a ver hoxe. É tamén socia fundadora de Galicia Dreams e forma parte do colectivo Globe Architects e igualmente é autora de diferentes artigos para varias publicacións relevantes como a Hans, que é holandesa, do Instituto Verlage, ou a revista Encontros en Psicología Social. E agora o apunte persoal, non? Cristina García Fontán faime lembrar o que lle escoitei unha vez a Álvaro Siza nunha reunión, que era que a especialización estaba acabando coa arquitectura, non? Cristina é o exemplo casi contrario, o que os mesmos compañeiros de xeración que Álvaro Siza, que son Alexandre Alves Costa e Sergio Fernández, dicen que o arquitecto debería ser especialista en generalidades, non? Cristina une este cose ou fai que esa transversalidade entre as diferentes escalas sexa posible e observamos sempre no seu traballo. Digo isto porque lemos a biografía de Cristina desde unha amplia diferencia de escalas, non? Desde a xeográfica, que oscila entre os intereses científicos relacionados coa gran escala, e unha gran escala que non é só física, non? Senón como investigación no tratamento de amplio dos datos, non? Que é unha cosa que outro día referíamos, non?
temos esa gran escala, non? Que sempre falamos da paisaxe, da xeografía, pero antes está ese análise de datos que o emparenta ou sigue a guía do que pensaba o Rencolas, non? Que é sempre manexar que pasa detrás de todo, non? Como se move todo en función de cuestións económicas, de cuestións de poboación, de cuestións, non? E isto, Cristina, o leva perfectamente a un país que é tan pequeno como o noso, pero que está cheo de unha cantidade infinita de datos que chegan até a toponimia, non? Até o máis pequeno, pero hai miles e miles de datos, non? Decía datos e a súa investigación como motor de novas exigencias de arquitectura, unha xeografía abstracta antes que a propia paisaxe física, activadora dunha complexidade imprescindible e obrigatoria para estar cos pés na terra ao mesmo tempo, algo que hereda e a conecta e que pasa especialmente aos cidadáns da terra de Montes de Cerdedo, de Cotobade, cos oficios dos nosos pais, avós, a cantería, ferrería, carpintería, que levan a que ela traballe tamén no ámbito da arquitectura, do pormenor, do detalle, do máis pequeno, con ese cultivo da herencia dos nosos antergos. Sin máis, vos deixo con Cristina. Vale, chao. Bueno, pois boas tardes a todos. Moitas gracias por vir e, sobre todo, moitas gracias á Delegación de Santiago do Coag pola invitación a esta charla que teño que admitir que me pongo un pouco nerviosa sempre como contar, non? O que un fai porque non sabe moi ben como contalo, non? Porque ao final é como sintetizar cousas ao que un se dedica, ao que unha se dedica e que, bueno, pois costa a veces, non? Como elexir, non? Só o que vamos a contar. Moitas gracias tamén ao alcalde Jorge Cubela pola confianza na redacción do proxecto que vai a ser, digamos, o que vamos a contar máis e pola amizade que xa nos une desde que éramos pequenos, non? Porque, bueno, isto de ser do mismo sitio tamén ten as súas ventaxas, non? E, bueno, vou a comenzar un pouco explicando o sentido da charla, non? Me costou encontrarlle un título e, bueno, pois ao final elexín este, non? Recompoñendo lugares. Porque me parece importante entender o noso, digamos, que facemos nós cando actuamos en un lugar, non? Ao final somos unha parte de eso, non? Somos, bueno, os lugares teñen historia, temos a veces como que recompoñer esa historia, entender como foi ese proceso, reflexionar tamén sobre a paisaxe, porque dende a paisaxe desenvolvo, non? A miña labor tanto docente, que a labor miña principal, teño que decir, non? A miña labor docente na Escola de Arquitectura dende a área de urbanística e ordenación do territorio, na que imparto, pois eso, como comentaba, moitas gracias a esa fantástica introducción que non sei se que me ruboriza un pouco, pero que, bueno, sempre traballando desde esa escalado territorial ata, bueno, pois ao final intentar facer obras, non? Obras que se materializan en algo moi concreto e en outra escala, non? Bueno, entender tamén a importancia de todas as escalas da planificación e da xestión, porque a planificación é importante, ás veces nos olvidamos moitos arquitectos, non? Cando pensamos na forma, bueno, pois eu fago moitísimas cousas que non teñen forma, que non acaban en un edificio, pero que é necesario que haxa todo ese traballo detrás e que a mí me axudan moito, non? Na parte tanto profesional como académica, non? O traballar co que non ten forma, pero despois ao final sí que é necesario, non? Bueno, como para dar tamén unha visión xeral, non? Das cousas que fago, moitas das cousas que fago colaborar con outros estudios para, digamos, para bueno, pois colaborar en concursos, colaborar en cousas, quere decir que moitas das cousas que fago non aparecen firmadas por min, pero realmente é moi interesante esta labor, esta visión do arquitecto como, bueno, como equipo, como colaboración, como, bueno, pois como algo que te mantén tamén en unha escala de proxecto coa que de forma individual é imposible, non? Entón, pois tamén me gusta reivindicar o colectivo, non? O colaborativo como forma importante de traballo, non? Como, por exemplo, este proxecto que foi todo un reto traballar co estudio de Zaha Hadid, Ayesa e Talfer no proxecto da estación de Chamartín, que quedamos de terceiro premio, pero traballar en algo desta dimensión tamén é todo un reto, entender
entender esa escala da dimensión urbana como máis complexa, e aquí traballábamos dende a perspectiva do urbanismo de xénero e da integración urbanística da estación, e foi unha experiencia, a verdad que maravillosa, mala sorte, non gañamos, pero bueno, digamos que todo é experiencia que un vai tendo, non? E outro máis próximo, pero tamén con unha colaboración internacional, o Museo de Pontevedra, no convento de Santa Clara, con Can Arquitecten, que aí sí que quedamos fatal, porque quedamos en segundo lugar, e iso é o peor que che pode pasar. Pero bueno, foi un traballo precioso, foi unha oportunidade magnífica contar con compañeiros que nos coñecíamos dende a carreira, como Óscar López Alba ou con Murado e Elvira, que formamos como equipo local para colaborar, e eu dende a parte da paisaxe, non? Aquí tamén lindábamos con outro proxecto aquí do presidente da delegación, con Ángel, non? Co proxecto de Barcelos. E bueno, foi un exercicio tamén maravilloso que xa contaron tamén Murado e Elvira o ano pasado, non? Tamén en esta misma sala, non? Pero, bueno, que foi a oportunidade tamén de integrar, non? De entender, de leer o territorio, leer a cidade, leer a paisaxe e facerlo fácil, digamos, ao equipo máis internacional, onde pois se rescatou tamén. Ao final vai un tendo como pouso do tempo, non? Ao largo donde un ao final recurre casi sempre ao mesmo, non? As estructuras da auga, entender tamén o valor da historia, o valor de persoeiros como Padre Sarmiento, tratando de integrar e de reconectar todo en un único proxecto, non? E en este caso, pois se traballaba a parte do xardín, un xardín incorrupto desde fai 750 anos, que ten un valor incalculable, non? Aínda que non teña ningunha peza especificamente senlleira, ten un valor do importante, non? E do que está encerrado, non? Como unha cápsula do tempo no centro de Pontevedra. E aquí, pois, traballábamos sobre todo con incorporar unhas novas estructuras de auga, con incorporar un carácter, unhas atmósferas distintas a cada unha das zonas do xardín, non? E aquí, bueno, pois unhas imaxes así un pouco resumidas da importancia tamén das estructuras da auga a hora de incorporar, digamos, toda esa parte exterior, non? Ao final é importante, non? Entender como todo forma un conxunto, non? Outra cousa máis reciente tamén e de outra escala así como moi grande, un proxecto de facer un camiño de reconectar cinco misións Patrimonio da Humanidade na Serra Gorda en Querétaro, en México. Se non vos digo que este México pode ser a Fonsagrada perfectamente, pero en México, e ao final traballar en un sitio e en outro tamén che dá unha visión amplia e é moi interesante entender, non? E ler, unha vez que un aprende a ler un territorio, unha paisaxe, dá igual que sexa aquí, que en México un sabe cales son as, digamos, por onde entrar, non? Para entender rápido, para traballar. Bueno, este é un pouco esa visión, non? Dese trazado de un camiño de 120 kilómetros para conectar estos elementos patrimoniais, non? Bueno, pois todo isto é como unha pequena introducción do que tamén ten que ver, non? E que tamén esta outra escala, non? Da paisaxe xa indo máis cara ao noso terreo, non? Cara a paisaxe galega. Houve outra oportunidade moi interesante que foi unha exposición na Cidade da Cultura que me chamaron para, bueno, pois un pouco para facer algo nas Torres Hedjug relacionados coa paisaxe e coa auga, non? E foi unha oportunidade tamén para un pouco decantar toda unha reflexión sobre a paisaxe galega, sobre o monte, sobre o noso territorio e, e ademais contrastando con unha intervención en un lugar tan hostil, árido, digamos, para falar de paisaxe como é a Cidade da Cultura, non? E era unha intervención nas Torres Hedjug que ao final se materializou en algo así, pero vou a ir un pouco máis rápido. Si vemos o sentido das Torres Hedjug era
bueno, pois era ter un sentido aí pon, non? Como un complexo botánico, cando ao final acabaron sendo algo que non ten absolutamente nada que ver con isto, non? Era un pouco recuperar este espírito dese complexo botánico inicial pensado polo arquitecto, pero que co cambio de localización, bueno, pois supuxo bueno, pois totalmente un cambio de sentido, non? Do proxecto. E aquí me gustaría, bueno, pois eso, como reflexión, escribín este texto para a exposición e donde, bueno, pois eu creo que, bueno, o podedes ler, non? Pero é importante entender, non? Que os valores que ten a nosa paisaxe, os valores que ten a noso territorio, non? Donde, bueno, pois o monte, non? Que vemos como desnudo, bueno, vou non ler, que é como máis fácil, non? O monte, coa súa desnudez e ás veces frondosidade, reflicte o tempo que leva a construir un solo, un espazo apto para a vida, unha corteza de vida resiliente ás inclemencias do tempo e á dureza da pedra. Ese tempo de centos ou miles de anos vese transformado coa acción humana. Máis de 3.000 montes mudaron o seu perfil natural coa construcción dos castros, cuxo perfil se identifica agora co paso do tempo como natural, pero é a transformación do monte en lugar, non? Estos montes que vemos cercenados, non? Donde se sitúan os castros, non? Os castros e os castelos controlaban o territorio e había unhas relacións visuais e unha comunicación a través da paisaxe. Estas relacións, na maior parte dos casos, están perdidas. Seguimos construindo e reconstruindo os montes sen reparar no valor deste espazo inculto, onde cada pedra ten un nome, cada planta un uso e tamén, bueno, pois lendas e mouras os pueblan, non? O valor destes montes é a conquista do solo e a súa construcción con valores primitivos que perduraron durante moito tempo, non? Bueno, sobre este tipo de espazos estamos facendo constantemente feridas, os vemos como espacios valeiros, espacios de oportunidade todo o tempo e ao final non somos conscientes do valor que teñen en si mesmos, non? E todo isto vai a ter despois que ver tamén co proxecto, non? Bueno, vou a pasar isto máis rápido, bueno, pois coa incorporación, non? Desta idea de incorporar unha vegetación propia do Monte Galego e todas as adventicias, non? Ou todo outro contexto en outra das torres, en unha das torres a vegetación de matogueira propia dos montes e en outra as adventicias, non? Evidenciando ese cambio de escala tamén que aparece cando tratamos a vegetación ou cando vemos a vegetación dos nosos montes cos cambios que temos recibido, non? Nos últimos anos. Aí entra tamén o que se ve e o que non se ve, non? O que se ve, os montes, isto son uns dibuxos fantásticos que fixo Nuria Freire, que é unha estudiante de doutoramento, pero tamén unha colaboradora que traballou no proxecto tamén dos baños e que está facendo unha tese sobre as lendas e a paisaxe, non? Porque se perdemos as lendas, perdemos a nosa historia, perdemos a nosa paisaxe e é moi importante, en esta exposición estaba acompañado de todo ese relato onde, bueno, pois a lenda sobre a paisaxe, esa traslación do apóstolo é algo tamén moi identitario daqui de Santiago, non? Coa identidade do pico sacro, coa necesidade de referencia de determinados montes e a posición de Santiago no medio dos 7 montes que a rodean, pero tamén, cando nos vamos á zona de Cotobade, non? Donde estábamos, onde vamos a traballar despois, pois aparece a importancia tamén do Monte do Seixo, das lendas asociadas ao río Lérez, non? E como non tamén espazos fantásticos, non? Como a Porta do Vento, o Marco do Vento ou o Portalén, non? Como que son os lugares onde agora, pois bueno, pois son lugares onde estamos situando outros usos do territorio propios da transición enerxética sin fixarnos moitas veces en toda esta historia que soportan, non? Igual que a Pena Trevinca, ou o máis divertido o que a min máis me gusta que é a Espenuca, non? A Espenuca é o lugar onde as bruxas da Terra Chá aprendían a voar, porque na Terra Chá non tiñan altura suficiente, non? Entón, claro, son lugares que un debe ir aí e recordar e evocar isto, non? E vamos a ver o que nos evocan, vémolo dentro un rato. Isto era, bueno, a imaxe da exposición. Esta exposición foi premio COAG tamén este ano de exposicións e vemos como elevando
cara a vista, non? O que normalmente pisamos, que foi este trozo de monte o poñemos á altura da vista, se enmarca e se pon en valor unha vegetación pequena que non levanta moito do chan, pero que é absolutamente maravillosa, non? E que ten unha diversidade, unha variedade moi grande e que é cromáticamente riquísima e que, bueno, pois que é importante poñer en valor para entender que isto que pisamos e que non lle damos valor ten moito valor, non? Aquí vemos, bueno, pois esos carballos, era un trozo de monte, non? Aí posto un pouco elevado, non? Acompañado das lendas e de un sonido que o acompañaba. Isto tamén é un esforzo de facer unha escolma de todas esas especies autóctonas que poblan os montes e a arquitectura do monte, non? E na outra, bueno, vou un pouco rápido, estos montes eran os espacios tamén do andar, non? De moverse de un sitio a outro, e agora, pois, as escalas do que acollen son moi distintas, non? E temos que dialogar tamén con todo isto, pero é difícil de entender en outros contextos porque para nós é tan importante a pureza de algúns montes, o noso perfil, a nosa paisaxe, e donde, bueno, pois ten que haber convivencia, pero temos que entender que non pode ser en todas partes, non? Haberá que priorizar, haberá que decidir donde, como, non? Porque as feridas que quedan son moi grandes e non... Bueno, digamos que isto é un debate para outra conferencia, non? Pero que é importante reflexionalo dende todas as escalas da planificación e do territorio, non? Porque idílicamente, cando pensamos nos montes, pensamos nesto e temos outras cousas, non? Bueno, despois, na outra torre tiñamos as especies invasoras que xa exercen unha visión, non? Como un parapeto que non nos deixa ver e que, bueno, pois supoñen unha parte importante tamén da nosa flora ahora mismo, non? Donde cando percorremos o monte, se víamos a escala anterior, se vemos isto e isto é por donde temos que camiñar, pois non nos vai a producir tampouco un gran disfrute, non vamos a poder disfrutar, non? Da paisaxe, nin vamos a poder ter esas relacións visuais, porque en moitos casos temos, bueno, pois algo moi monocromático, oscuro, non? Alto, e cando temos que ser conscientes tamén de que hai moito risco, non? Risco ambiental que se produce con respecto aos incendios, bueno, todas estas cousas que xa sabemos, non? Pero culminaba tamén en este tema da espenuca, non? Que isto é o mirador da espenuca onde tiñan que aprender a voar as bruxas, non? As meigas da terra xa, e claro, se as meigas chegan aí, pois non van a voar, non? Entón, pois estamos lle quitando tamén poética a nosa paisaxe, estamos lle quitando cultura a nosa paisaxe e temos que ser conscientes de cando facemos algo, non? Ou de cando hai que aclarar algo, pois haberá que facelo aí, non? E traballar con este entorno, non? De outra maneira. Temos que ampliar un pouco a visión e ampliar a nosa visión territorial, non? E un pouco en este contexto de reflexión tamén aparece pois o proxecto que nos ocupa hoxe máis, non? Que é a recuperación patrimonial, etnográfica e paisaxística dos baños de San Xusto, non? Que foi un proxecto moi bonito que xurde pois xa no ano 2012 e que, bueno, xurde en un lugar e con unhas oportunidades que aínda non se sabía moi ben que facer, non? Había este espacio, un espacio en ruína, que había como que investigar, non? E que traballar, que aínda que eu, sendo da parroquia do lado, e era un lugar coñecido para min, tuveno que descubrir desde moitos puntos de vista, non? Para poder entender o que era eso, non? O que era este lugar, non? Un lugar en torno a un río, unha antigua mini central abandonada, mini non, era a central, a Casa da Luz que daba luz a Pontevedra, un río magnífico con moito carácter e erosionando a pedra, non? E en unha localización tamén moi especial, non? No río Lérez, tamén en este entorno
onde ocurren moitas cousas. Cando un empeza a mirar a escala territorial, empezamos a ver que aí había moita historia e moitas cousas, non? Empezando porque na historia de Galicia, Manuel Murguía, o único debuxo que hai de petróglifos é do castro da zona da Cividade en San Jorge de Sacos. Empezamos a analizar o patrimonio da parroquia de San Xurxo de Sacos e nos empezamos a ver que o 70% do catálogo patrimonial do concello estaba nesa parroquia, que non sei por que se quedou isto como parado. A ver, sí, que é un lugar que ten castros, empezaron a facer esa lectura territorial a través dos diferentes castros que hai en ese tramo do río Ler solamente. O tema dos petróglifos tamén, como a laxe da porta das Rochas Vellas e tamén o lombo da costa, a un lado e outro do río. Digamos que hai como un diálogo en ese tramo entre o que é o territorio de Cotobade, originalmente Cotobade, o acerreo do Cotobade, e Campo Lameiro, onde había un diálogo moi importante entre a paisaxe. O que está en vermello son os sitios dos petróglifos. Unha senda, unha ruta empedrada, tamén romana, con unha ponte romana, uns ámbitos tamén onde hai unha vegetación, onde hai unhas carballeiras, onde hai uns lugares especiais moi importantes. Tamén a carballeira do San Xusto, que será despois obxecto tamén de proxecto de outras cousas, e os meandros do Lérez, establecidos como un lic. Ao final, con todos estes ingredientes e o ver, digamos, a dimensión tamén patrimonial de toda esta zona, tamén a proximidade da Serra do Seixo e con todo ese valor patrimonial, nos encontramos que o punto central, este punto vermello onde se ubica a zona da antigua central hidroeléctrica, unha surxencia de augas minero-medicinais, un montón de elementos etnográficos, etc. E entón, aí xurde un pouco tamén a iniciativa do Concello e a iniciativa despois de ler tamén, de coñecer a Lei da Paisaxe de Galicia, digamos, como decir que isto tiña cualidades para ser declarado área de especial interese paisaxístico, non estaba introducido no catálogo, pero se fixo o traballo por parte do Concello de introducir como área de especial interese paisaxístico, e unha vez que se introduce como área de especial interese paisaxístico se pode empezar a ver a posibilidade de traballar en un pacto pola paisaxe. Este é un pouco a visión da contorna e fixemos tamén todo un mapeo donde se volcaron, a través da representación da paisaxe, da representación do lugar, todo o que decía do patrimonio da parroquia. Vemos que hai moitísimo vermello, que todas as partes patrimoniais, cos petróglifos, coa zona non sei se isto se ve, coa zona da Carballeira, digamos que dende o recorrido onde a carretera ata este punto é un recorrido complexo, pero aquí, digamos, a un lado e outro hai un montón de elementos patrimoniais, un castelo, moitas casas señoriais, digamos que hai como toda unha herdanza que vale a pena volver a poñer en valor. O castro, que é onde se colocou o campo de fútbol e o cemiterio, que bueno. E despois hai outro valor patrimonial tamén importante, que outro valor que é a xente, que pobla, digamos, este lugar. Vemos como, ao final, estes espazos, estes lugares teñen un problema demográfico importante tamén, pero no caso de Cotobade ten como algo absolutamente atípico, que vemos que en todos lados hai como moitas mulleres de máis de 85 anos, pero aquí é como tremendo, a cantidade de xente maior. Quere dicir que é un lugar onde se vive ben, porque a xente vive moito tempo, e dou fe porque, a miña avoa faleceu con 97, hai moita xente centenaria tamén en ese lugar, e iso tamén nos relaciona con outros territorios e con outros lugares onde, parece que as mulleres duran máis que os homes, pero, digamos, ten que ver moito co lugar e coa calidade de vida do sitio.
Cando chegamos a este lugar, isto é o que nos encontramos, non? Antes cando empezamos a explorar o sitio, non? Claro, casi non se vía nin a ruína, non? E era, ao final, tiña un carácter de ruína romántica maravillosa que, claro, daba pena hasta intervir, porque, claro, era tan bonito o sitio, cheo de vexetación maravilloso, frondoso, que, claro, costaba moito intervir, non? Pero en esa lectura do sitio fomos dibuixando e redibuixando tamén o lugar, onde o importante era dibuixar o río, as estructuras da auga e tamén empezar a ver a importancia histórica, non? Os muiños que había aí, os muiños que estuveron funcionando hasta os anos 50, máis ou menos, 50-60, pero que estaban moi deteriorados, pero gracias a que alguén o recollera en unha publicación sobre os muiños do Lérez, se pudo identificar e ver exactamente como eran as pezas, recuperar as canles. Bueno, as canles non se puderon recuperar con auga, pero sí recuperar os huecos e os elementos patrimoniais que había tamén etnográficos relacionados, non? Gracias a estos dibuxos, dibuxar sempre é importante e que quede dibuxado cando estaba ben tamén, non? Porque despois se pode recuperar e os utilizamos moito para o traballo do proxecto. Isto era o que nos encontramos, non? Pero gracias aos dibuxos de, non recordo agora o nome do autor, Ramón, me parece que... Ramiro, eso, que fixo esta escolma dos muiños, pudemos reconstruílos, non? Había, digamos, detalles incluso dos elementos e pudemos reconstruir perfectamente estos muiños, non? Outro aspecto importante era a central hidroeléctrica. Este río é un río pequeno, non demasiado caudaloso, pero sí que a auga, polos desniveles que ten, colle moitísima forza e iso era moi importante para a xeneración de enerxía eléctrica e a finais do 19, principios do 20 se fai o proceso de instalación da central hidroeléctrica que esta era a fábrica da luz de Pontevedra e un pouco máis arriba en Dorna se ubica a central hidroeléctrica que dará luz a Vigo, non? Entón, sendo este un lugar digamos, apartado da cidade como uns 15-20 kilómetros, era o lugar onde se xeneraba a luz, non? Como anécdota, costou moitísimo levar a luz agora aí. Unha cousa que parece increíble. De aí se xeneraba luz e foi, hubo que facer un traballo para levar agora a luz a este sitio, non? E non era só o edificio, era o edificio e a canle que levaba a auga, todas as estructuras que había tamén asociadas, que aínda non se puderon recuperar, pero sí xa están, digamos, recollidas para poder recuperar máis adiante, non? Este era o que quedaba da central hidroeléctrica, xa non quedaba ningún tipo de elemento metálico, nin turbinas, nin nada, e o único que quedaba era algo desa estructura que se recuperou e esa ruína e esas capas da terra, non? Tamén, por parte, e hai que agradecerlle moito aos veciños da parroquia que se vincularon moito co proxecto e me pasaron incluso fotos antiguas onde se vía que este espacio, próximo a esta minicentral, hai unha fonte de augas mineromedicinais que xa estaban recollidas nos anuarios de augas mineromedicinais de Galicia do século XIX, pero con un uso dende fai miles de anos, moitos anos, non? Son unhas augas con unhas propiedades fantásticas para a pel e o que quedaban era, desta edificación que se fixera nos anos 20. Digamos, isto tiña un turismo balneario, había o turismo de balneario de Mondariz, que aquí temos a Yolanda que fixo a súa tese sobre o balneario de Mondariz, pero isto era un turismo balneario máis de a pé, máis para xente menos pudiente, pero que en aquel momento era tamén se recetaba, digamos, non era tanto por turismo, sino que era por necesidade médica, non? E eran unhas augas que os médicos recetaban estos cuidados e que había tamén todo un uso turístico ou sanitario en torno a isto, non? Nos anos 90 se fai unha edificación para albergar como este uso das augas, como unhas duchas, que realmente non foi moi afortunada, pero que tamén deu o seu servicio, non? E despois, buscando tamén, nos encontramos con máis sorpresas, non? Sabíamos que había o xabón de San Justo, que era o xabón desas augas que se facía con esas augas do lugar, pero cando estábamos xusto co proxecto,
me contacta un fotógrafo de ruínas industriais, que é José Chas, e me di bueno, me contacta porque él sabía que eu estaba facendo este proxecto, e me di que sabe onde se fabricaban o xabón de San Xusto. E o xabón de San Xusto, digamos que eu sempre digo, a ruína conecta a ruína, e en outra ruína estaba a fábrica do xabón, en esta ruína da Fabril Gallega de Jabones, que é este edificio que está en Mollabao, en Pontevedra, que é unha ruína, un edificio que chegou a funcionar moi pouco tempo, pero que aínda está aí, un edificio do arquitecto Quiroga Palacios, irmán do violinista, e que en algún momento espero tamén que se poida recuperar. Isto era o lugar onde se facía o xabón de San Xusto, se traía a auga, as sales, porque en aquel momento era un xabón da altura dos xabóns da Toxa, que para que nos fagamos unha idea. De feito, os fabricantes de xabóns da Toxa quixeron comprar ou quixeron facerse coa surxencia da auga, e aí empezou un pouco tamén esta parte como revolucionaria da parroquia, que non lle quixeron vender, digamos, a auga aos xabóns da Toxa, porque era veciñal, e aí entra dentro outras cuestións que vou a contar agora. Como anécdota, decía que esta era a única ruína industrial que el fotografiara que cheiraba ben, porque ainda quedaban como as esencias por aí tiradas. E foi bonito entender como aquí había moitas cousas que tiñan un impacto e que este lugar era coñecido en unha determinada época, pero todo iso se foi como parando e esmorecendo. E isto era co que nos encontramos, coa representación da ruína en unha sección complicada. Outra zona onde estaban os baños e onde estaba a fonte, e a outra zona onde está os muiños, unha zona máis etnográfica cunha casa de muiñeiro e unha zona máis, como máis de carácter máis etnográfico. E, isto non sei por que non pasa. En algún momento pasará, digo eu. Pero o que sí que... A ver. Espera, agora paso moitas xuntas. Unha cousa importante que nos deixara a ruína foi uns novos recorridos do lugar. Entonces, a ruína foi aportando un montón de elementos, como uns novos recorridos, digamos que a central o que facía era unha especie de tapón na ribeira do río, non permitía ese recorrido, e a ruína permitiu ese paso, e iso era algo que tamén nos iba ofrecendo, digamos, a propia ruína como elemento para o proxecto. E ao final, digamos que foi unha das cuestións importantes, recuperar e facer un espacio que era de moi difícil acceso, vemos toda esa escalinata, e era un lugar que necesitaba un percorrido moito máis accesible para poder chegar a él. E unha cousa que se me olvidou comentar e que é importante é todo o proceso de xestión. Mentras estábamos con este proceso da ruína, unha das cousas importantes é, claro, para poder xestionar todo isto, había algúns terreos que eran municipais, outros eran veciñais, e unha minicentral que non se sabía nin de quen era. Aí a labor do Concello e do secretario e do alcalde foi encontrar de quen era ese edificio para que pudese haber unha cesión e se pudese traballar en él. E aí tamén xurde paralelamente a importancia e a necesidade de facer un pacto pola paisaxe, porque hai que establecer un mecanismo que poida permitir funcionar, permitir traballar varias entidades xuntas con un fin común, e para eso a Lei da Paisaxe ofrecía uns instrumentos como os pactos pola paisaxe que permitía poñerse de acordo a varias institucións, incluídos os veciños, para poder desarrollar un proxecto conxunto. Eso foi moi importante. E, ao final, o edificio, despois de 2 anos, se conseguiu a titularidade do edificio e era titular dunha empresa, creo que recordar, italiana, unha hidroeléctrica italiana que o cedeu porque non sabía nin tiña conciencia de que era del o edificio. E houve
esa cesión e aí xa se puido empezar a traballar, non? Para que vexamos as voltas que dan as cousas, non? Algo que parte dunha iniciativa de un Pontevedrés de montar unha central hidroeléctrica acaba sendo de unha hidroeléctrica italiana por estes cambios de titularidades e ventas de cousas, non? Bueno, outra das cousas importantes a traballar aí era o tema da paisaxe e recuperar, polo menos en esa marxe que era que podíamos traballar e recuperar a imaxe, recuperar a luz do lugar, porque era un lugar que estaba absolutamente ocupado tamén por especies invasoras, e o que fixemos foi, pois traballar limpando maioritariamente, porque o que quedaba que non era invasor, era tremendamente bonito, pero na parte da intervención traballar con algunha vegetación sobre todo autóctona e que dese como carácter tamén a zonas de entrada, a zonas de taludes que se foron xenerando co tempo, etc. Na lectura da ruína e no dibuixo da ruína hubo tamén, pois nos paramos moito tempo, porque había como que documentala moi ben. Era unha parte que nos preocupaba que quedase como parte da historia e que o noso paso tampouco borrase absolutamente ese momento ruína que hubo aí. Intentamos manter, en certo modo, esa idea da ruína. Tamén empezamos como a experimentar con esa representación de como dibuixar os planos coa ruína. Eso foi unha exploración como bastante complexa, pero que nos gustou tamén facer dende o estudio e que traballamos con moito cariño intentando recoñecer e rescatar os poucos elementos industriais que quedaban para seguir deixándoos como parte do proxecto. Aquí vemos o que quedaba dos alicatados, o que quedaba dos elementos industriais de electricidade. Outras cousas importantes era todo ese sentido da auga, eses elementos, ese movimento da auga a través do edificio, poder intentar mantelo e contemplalo tamén, esa parte histórica desas auga pasando polas turbinas que se mantuvese de alguna forma aínda no proxecto. Como elemento importante tamén e como parte así no medio, tuve a oportunidade de viaxar a Xapón e de coñecer tamén, máis de cerca, ainda que sí que coñecía, pero non tan de cerca como esa experiencia xaponesa coa auga, que eu encontrei moi parecida as nosas experiencias como máis individuais, e non tanto pensando en espacios de disfrute da auga como máis colectivos, sino volvendo, e tamén porque a escala do lugar o pedía, a intentar incorporar ese valor da experiencia individual no disfrute da auga. Eso tiña tamén que ver coa relación, e esa auga son augas mineromedicinais que teñen unhas cualidades moi boas para a pel, sobre todo para a xente que ten psoriasis. Entón, era moi importante tamén manter esa experiencia individual e que non fora, mantendo, como esa intimidade tamén dentro da experiencia da auga. Tratando tamén, de incorporar espacios interiores, espacios exteriores e con esa utilizando materiales como moi naturais, como moi relacionados co sitio e co lugar, e tamén tendo en conta que estas augas manchan, estas augas deixan huella, e non é suciedade, é que a auga é así. A auga ten unhas propiedades ferruxinosas, estas en concreto son sulfurofluoradas, co cual teñen tamén unha interacción con determinados materiais, e é moi importante entender que forma parte do edificio esa huella tamén, esa pegada que vai levar a auga. En canto á zonificación, se deixa como unha zona máis pública vinculada á fonte orixinal, donde se traballa introducindo como unha xeometría a ese lugar e conservando a xeometría das bañeiras orixinais, donde estaba orixinalmente o primeiro volume este balneario de madeira que víamos, que Patrimonio non nos deixou cubrir, non nos deixou facer un elemento de madeira, pero quedaron así ao aire libre e de disfrute colectivo, con unha estructura que permitise tamén
o achegamento á auga de unha forma moito máis directa, non? Porque agora o que había era esta fonte con este pequeno depósito e bueno, e isto foi o derrubamento que só se pudo ver cando derrubamos o edificio que estaba diante, non? Entón, ese edificio que se fixera nos 90, bueno, pois o derrubamos, aclaramos ese espacio que estaba complexo e que estaba, bueno, confuso, non? Porque había mesas para comer, había as augas, había o espacio dos baños, e o que fixemos foi aclarar e deixar aí solamente o espacio de baño, e colocar tamén unha fonte que permitise tocar a auga, non? Darlle como ese valor á auga. Todos os balnearios teñen unha fonte donde, digamos, a fonte é algo importante porque, digamos, se lle dá valor, digamos, a esa auga, un valor que ten que ver co sonido tamén e que ten que ver con moitas experiencias da relación co lugar e a auga, non? E isto foi como se foi transformando este sitio en ese plano horizontal que se vai insertando cos novos camiños da auga, un espacio para duchas e para bañeras que vai recollendo, non, ese percorrido e donde, bueno, pois a auga se queda, non? E a auga está en constante movimento tamén, non? Digamos que hai como esa idea de que a auga se ten como que ir renovando, non? Todo o tempo. Esta é unha fonte que tamén... Bueno, ao final esta fonte no proceso de obra foi unha decisión final, tiña un montón de fontes diseñadas, tiñamos un montón de fontes diseñadas, pero ninguna nos gustaba, era como, bueno, ata que casi cando estábamos xa rematando a obra, bueno, pois tiñamos, vamos a ver despois, porque estou facendo un pouco de spoiler do edificio, pero vamos a ver que se utilizou moito mármol, bastante mármol no interior e ao final, pois, chamei ao canteiro que tiña, digamos, as pezas de mármol e dixe, bueno, que mármol sobrou? Dime a dimensión do mármol que sobrou. E me dixo, quedan 2 bloques, un de tanto, bueno, xa non me acordo, non? De 1 metro por 1 metro por 1 metro e outro de 60 por tal. E digo, bueno, pois xa con eso vamos a aproveitar e facer a fonte de mármol tamén, non? Porque ao principio estaba pensada como de granito e ao final, pois, decidimos facer esta fonte e, bueno, pois houve unha labor, non, aí como de diseño da fonte con alegoría tamén aos muiños, non, que eran tamén estos espacios que tiñamos aí, que fomos limpando, aclarando, redescubrindo as canles dos muiños e que, bueno, pois tampouco fixemos unha labor de restauración Fixemos unha labor de restauración coas cubertas, pero non limpamos tampouco todo para que un pouco, bueno, pois recolla este paso do tempo, non? Un destes muiños está dedicado á sauna, porque entendíamos tamén que era interesante manter, non, esa actividade nova, incorporar ao muiño esa actividade nova do sitio, non? A antigua central hidroeléctrica se vai a convertir, non, en un balneario de pequena escala, un balneario de escala local, non? Que esperemos que se poida xa abrir pronto, porque hai todo un proceso, non, coas legalizacións das augas e todo isto que se fai como moi tedioso no tempo, pero digamos que esa ruína, bueno, pois acabou transformando en este edificio. Mantivemos sobre todo a volumetría, non quixemos bueno, pois cambiar, non, esa volumetría. O único que se lle engadiu foi unha escaleira, non, polo exterior e, bueno, aquí vedes en estas fotos o complexo abrupto que era o lugar, o difícil que foi construir isto, foi moi complexo. Aquí hai que agradecer moito ao xefe de obra e ao encargado de obra, ademais do aparellador, que fixeron unha labor excelente e que era moi difícil traballar aí, non? É un lugar que tamén, cuxa paisaxe muda moito do inverno ao verán, que ten unha, bueno, beleza e un sonido que é difícil trasladar, non, coas imaxes, pero despois hai un vídeo por si nos dá tempo e sí que, bueno, pois é interesante entender como foi ese proceso, como incorporar ese proceso de ruína tamén no proxecto e como incorporar, como vos dicía, esta experiencia individual coa auga, non? Entón non hai unha piscina, pero sí que hai bañeiras, non? Bañeiras individuais en unha sala común. Bueno, pois isto foi un pouco o que intentamos recuperar co lugar, recuperando pois ese volumen, pero
engadindo, digamos, ás veces novos materiais ou vendo oportunidades tamén que nos ofrecía a ruína coa vista do propio exterior do sitio. Ese paso que víamos da ruína é o que se mantén, non se mantén se mantén polo mismo sitio, pero non pode estar o edificio aberto ou pechado, ou pode estar o edificio en funcionamento, pero eso pode funcionar como un paso público, que é o que fai accesible, digamos, toda a parte dos baños públicos, porque se fixo todo un camiño pola parte de atrás que permite acceder. Aquí o podemos ver, en esta parte se fai todo un camiño, aquí hai unha baixada que, en esta parte de aquí está a baixada da escalinata existente previa e se fai todo un camiño para poder acceder pois con silla de rodas ou ou persoas con mobilidade reducida que non poidan baixar pola escalinata e se pode utilizar, digamos, ese espacio, non? Como en todos os edificios, ao final, en este hai unha carga de instalacións importantísima, que é máis importante e casi máis caro, dou máis traballo que non se ve que o que se ve. E aí era, pois importante, sobre todo, porque estas augas requiren un tratamento de instalacións moi específico, e entón os elementos de instalacións iban a ocupar moito sitio, non? E non queríamos tampouco facer como ocupar o edificio con moita instalación, e entonces fomos como diversificando en pequenos volumes as instalacións e aproveitando como recunchos baixo terra para poñer o que eran as instalacións de grandes depósitos de auga, digamos que non se ven cando se ve o edificio, pero hubo que facer aí unha labor de esconder moita instalación, non? Esta é a escaleira que conecta as dúas plantas do edificio, que sigue mantendo pois ese percorrido da auga e que mantén tamén, froito da ruína, unha doble altura que permite experimentar coa parte de chorros e de zonas con experiencias diversas, non? Aquí se ve pois como é a sección por onde están as bañeiras e como hai esa doble altura despois coa zona dos chorros, non? A mí me preocupaba moito tamén, pois eso, como introducir a paisaxe dentro do edificio, como incorporar toda esa experiencia de estar no verde dentro da edificación, e eu creo que, pois esta é a sala onde están as bañeiras e eu creo que aquí se consigue, non, ter como esa experiencia de incorporación da paisaxe. Isto é, tamén todo, no edificio se traballa sobre todo con madeira, con pedra, con mármore, e con pouco máis, porque a verdade, e con algo de metal, porque intentamos traballar con menor cantidade de unidades posibles e de elementos posibles, porque, e vou a explicar aquí por qué, porque foi un edificio que se executou, se empezou a súa execución a finais do 2019, despois de un longo proceso de proxecto, de licitacións, etc. Comenzamos a obra en novembro do 2019, se tiña que executar sí ou sí por unha subvención europea o 2020, e o 2020, claro, pandemia. En febreiro, de repente, todo que un non é tan consciente ou non era tan consciente cando redacta un proxecto e di vigas de tanto, este tipo de madeira, este tipo de pedra, este tipo de herrajes, este tipo... Claro, de repente non hai transporte. Non se poden traer as vigas metálicas, pois os IPs que tiñamos proxectados, eu nunca fora consciente de que tiñan que vir de Luxemburgo, porque non aquí había outras cousas, pero ese perfil en concreto co que estaba calculada a estructura, pois non se fabrica en España. Claro, temos disponible, e os calculistas de estructuras, en este caso, contábamos con un calculista moi bo, con un compañeiro, José Luis, que fixe un traballo estupendo de cálculo de estructura, que hubo que recalcular absolutamente todo porque non había ningún solo perfil disponible en Galicia e non podíamos esperar 3 meses a que abriran as fronteiras, pudésemos mover as cousas e tal. Entón, no medio da obra, antes de estar así, nos encontramos con que hubo que cambiar casi todo, non cambiar espacialmente, pero sí empezar a preguntar que é o que tes en almacén, en stock, para que poidamos adaptar, porque non o tipo de madeira GL32, pois non hai. Porque ten que vir de Finlandia e non hai.
E, bueno, todo así, non? Entón foi como un momento crítico porque a obra se tiña que acabar en decembro, sí ou sí. E entón, pois, hubo que facer unha labor de dirección de obra e de improvisación durante a obra, que foi moi bo porque eu creo que lle dou máis valor á obra, que o fixo como máis, bueno, máis apegado ao lugar, dende logo, porque só se podían traer cousas de cerca, Portugal e Galicia, e foi todo un reto, nunca fora tan consciente da importancia de utilizar materiais de proximidade e porque non, bueno, polo menos eu non fora tan consciente hasta este momento das cousas que nos poñemos nas listaxes dos presupuestos, non? E nos detalles de obra, non? E como tamén outra ventaxa que hubo coa pandemia era que só se podía ir ás obras, pois eu me pasei pois horas e horas en esta obra porque era o único sitio que se podía ir, entón eu iba á obra, un montón, non? Entón, bueno, pois foi unha obra moi vivida tamén e moi traballada e moi non improvisada, porque estaba moi pensada, pero sí que houve moitas cousas que se fixeron con decisión sobre a marcha, non? Igual que, por exemplo, bueno, pois eso, a sorte de ter tan próximo a Portugal permite que sexa barato ou relativamente asequible, ou casi ao mesmo precio que unhas bañeiras moi tecnolóxicas, ter bañeiras de mármore macizo, non? E entón, pois, aí hubo unha decisión, pois, bueno, pois compramos un montón de mármore, bueno, tamén hubo moita complicidade por parte da constructora, hai que dicir, non? Porque, bueno, pois aí se conseguiu mármol, se forrou todo ese espacio de mármol e se fixeron unhas bañeiras de mármol especialmente para este sitio, porque as que había no mercado feitas eran supercaras, pero facelas costaba menos, non? Entón, aí se fixo como todo tamén pois un diseño da bañeira para este lugar e tamén do espacio do baño, do movimento do baño e como se insertan, non? En ese suelo para estar como metido no chan e ao mesmo tempo ter esa visión da paisaxe, non? Esta é esa sala das bañeiras, o mesmo mármore das bañeiras é o que se pon no chan, o que se pon nas paredes, non? Bueno, pois isto tamén pois foi unha cousa bonita, non? Donde se recolle a auga. Despois tamén, bueno, pois traballar co metal, con artesáns, bueno, con artesáns ou empresas locais, non? Que traballaban moi ben. E tamén, bueno, outra anécdota tamén é a sauna. Eu sempre quixen poñer unha sauna en algún sitio, así unha sauna grande, pero claro, queríamos que tuvera vistas, non? En este caso, todas as saunas, pois as saunas non as fan con vistas, algo que é tan habitual en outros lugares, non? Entón, tuveron que facer esta sauna e tamén nos dimos conta que as saunas teñen que vir de Finlandia certificadas, porque aquí non hai saunas en España, e pois é algo que en Galicia poderíamos facer perfectamente, e porque non require tampouco tanta tecnoloxía, non? Pero que estas cousas teñan que vir de fora e de tan lonxe é algo que incomoda, non? E isto, bueno, como foi o final de todo o proxecto, se pudo incorporar porque necesitábamos que estuvera certificada, etc. ¿no? Bueno, aí vemos, pois, cando se empezou a abrir o edificio, a xente atravesaba naturalmente polo centro, non? Do edificio. Estas son unhas fotografías fantásticas de Ana Amado, que lle agradezco, non? Porque digamos que recolle moi ben, digamos, o espírito do sitio. E isto, bueno, pois son como percorridos dentro do exterior, non? Ese aclaramento de plantas invasoras que se fixo e que permite, pois, quedarse cos carballos, coa vegetación de ribeira e que permite esa lectura como máis pausada do entorno, non? Volver outra vez como a descubrir e a bueno, pois a revisar, non? Todos estos elementos e a poñer en valor, digamos, este espacio como un espacio conxunto, non? Donde, bueno, pois o interior e o exterior se conectan, onde, bueno, pois hai unha relación tamén coa memoria, cos espacios e co percorrido que comentaba da auga, onde vemos aquí, bueno, pois se deixaron, non? Todos esos elementos como industriais que formaban parte das ruínas se mantiveron.
E para rematar, me gustaría, sobre todo, falar desta muller, que é Marina, que naceu aí, naceu en ese edificio, a súa familia eran os que levaban a central, e claro, foi unha parte moi importante tamén do proxecto, entender, e como para min era todo un reto tamén, entender como os veciños da parroquia iban a ver a recuperación, como, digamos, a iban a asumir, e se lles iba a gustar ou non. De feito, a miña nai me decía, pintaches de rojo as carpinterías, eso non lle gusta a ninguén, e tal, e bueno, foi así como, claro, tiña, digamos, o problema en casa tamén, de que eso tiña que quedar ben, que senón, madre mía, E ao final, pois, a miña preocupación tamén era que a xente de aí o incorporara e entender o proxecto e lles gustara, e, sobre todo, bueno, pois esta muller Marina que con 80, cantos ten agora, 80 e algo, 86, pois, bueno, pois o vira, e realmente unha visita que fixemos con ela, pois estaba moi contenta, e para ela dixo algo que para min foi moi bonito, que era que, bueno, pois que a súa memoria tamén estaba restaurada, Entón, cando restauramos lugares, non só estamos restaurando ou recompoñendo un edificio, sino que recompoñemos vidas, memorias, Iso é tamén importante, Bueno, e hubo varias visitas, e aquí no proxecto e no proceso de proxecto hubo tamén unha incorporación moi grande dos veciños, se lles contou moitas veces, se incorporaron, hubo realmente moi boa acollida, pero me gustaba tamén, sobre todo, poñer en valor e agradecer a toda a xente que traballou, porque claro, eu presento aquí Cristina García, pero non, realmente dende os promotores da obra, que foron a Xunta de Galicia e o Concello de Cerredo Cotobade como impulsor, eu como redactora, pero tamén o director de obra, os colaboradores, os arquitectos colaboradores que traballaron comigo na redacción do proxecto, o cálculo das estructuras, as instalacións, a empresa constructora, pero despois toda a xente e subcontratas que hubo, que facemos como toda esta lista que deberíamos facer todos os arquitectos cando traballamos en cine, se traballa como cos créditos, e aquí pois tamén é super importante entender e traballar que toda esta xente fixo posible esta obra, unha obra na que casi morre unha persoa tamén, porque as obras son arriscadas, teñen o seu proceso, son bonitos, agora enseñamos todo bonito, pero tamén hubo a súa parte de dureza, traballar aí, choveu os últimos 2 meses da obra sin parar, e a xente, pois todo o mundo se volcou na obra, e nadie se queixaba, e iso foi moi bonito, e o que decía, pois estando un día na obra, de repente empeza a haber un revuelo enorme, se caíra unha excavadora cando estaban facendo o camiño e se caeu por un terraplén casi 30 metros. Entón, bueno, pois foi como un momento duro, pero afortunadamente non pasou nada e esa persoa se recuperou moi ben, pero bueno, que hai tensión, que non é todo fácil e bonito, hai tensión, pero bueno, é tamén o que gusta. E non sei se dá tempo para como un vídeo final de resumo, ou sí, vale, pois vamos a poñer como un vídeo, porque claro, a experiencia do sitio é distinta, Vamos a poner aquí, vedes mellor que repítense algunhas cousas do que xa contei, pero unha experiencia máis. Estamos en un tramo maravilloso del río Lérez que se denominan los meandros do Lérez, que está declarada como área de especial interés paisajístico, y en este tramo del río es donde se ha firmado el primer pacto por el paisaje de Galicia. Eso es algo que ha dado la oportunidad para poder recuperar paisajísticamente también este lugar, donde se ha recuperado la vegetación de ribera, donde se han eliminado las invasoras y donde se ha devuelto un poco de luz a este espacio para poder disfrutar también de él. El agua es el elemento fundamental de este lugar, y todos los elementos, desde la fuerza del agua, desde el río hasta las aguas mineromedicinales que emanan por diferentes puntos en este sitio.
Este era un punto de turismo balneario desde la antigüedad, pero donde había un turismo registrado en los años 20 con una gran afluencia de público, ¿no? Las propiedades de las aguas son muy importantes y era importante también mantener esa posibilidad de contacto, de tocar el agua, de lavarse las manos, de bañarse, de lavarse los pies, de ducharse, siempre con esa experiencia individual, ¿no? Con el uso del agua. Este espacio está concebido como el corazón del proyecto, el corazón de la recuperación, donde se recupera ese sentido del agua del edificio industrial, de la Casa de la Luz, y donde se cambia el uso. En este caso se utilizan unas bañeras de mármol macizo, ¿no? Todo este espacio también se recupera tratando de mantener la identidad que tenía la ruina y que había aportado la oportunidad de esta doble altura, aprovechando también la vista sobre el río, ¿no? Y esa relación directa entre el contacto con el agua, pero a la vez la observación de la naturaleza del río y poder estar escuchando también, ¿no?, el sonido del agua, era como una de las cuestiones fundamentales del proyecto en esta sala. En esta parte inferior se utiliza más los chorros, ¿no?, de agua, es donde se recibe más el impacto del agua y tiene esa salida al río. De lo que había quedado, ¿no?, de este momento de la ruina y que nos parecía importante conservar era ese tránsito que conectaba un lado y el otro del río, ¿no? Esto se trató de conservar con el proyecto, manteniendo este paso, ¿no?, que funcione casi como un pasillo más ancho, un pasillo en el que ocurren cosas, donde puede estar la gente, ¿no?, disfrutando, sentada, donde puede dar ese intercambio más social del edificio y también de la gente que precise atravesarlo, ¿no?, para llegar a la zona de las bañeras de fuera. Esta era la sala original de turbinas de la minicentral y por ahí bajaba el agua, ¿no?, en esos grandes tubos, y aquí estaban los dos elementos de las turbinas de los que se conservan los tubos de salida. Esta es una sala que se ha dejado así despejada como sala de usos múltiples, donde se han intervenido con elementos muy esenciales para que permita la flexibilidad de uso, llegado el caso, ¿no?, pues para poder desarrollar un acto, para poder realizar una clase de yoga, una sesión de masajes, etcétera, ¿no? Y todo esto complementado con el uso del solarium exterior. Esta era la antigua zona de vivienda, donde había ahí también una antigua chimenea. Se ha recuperado también con unas cerchas de acero y una estructura de madera, dejando como todo este espacio amplio y flexible. Este es el ámbito de rehabilitación más etnográfica, donde se han recuperado 4 molinos que estaban aquí al borde del río y estuvieron en funcionamiento hasta hace 70 años, ¿no? El estado de abandono era también muy importante y estaban en ruinas y era también importante recuperar esta parte como parte de todo este conjunto. La recuperación de este lugar tiene una gran importancia, no solo desde el punto de vista patrimonial, sino también desde el punto de vista de la restauración de la memoria de un lugar. Y ha sido fundamental la labor de todos los actores que han trabajado aquí, desde la implicación de la Administración Autonómica, la Xunta de Galicia, el Ayuntamiento, que también ha sido el motor fundamental, pero otra de las patas indispensables han sido los vecinos, ¿no? Los vecinos de la parroquia han apoyado siempre el proyecto y esto les permitía, ¿no?, reconciliarse otra vez con el lugar y ser el lugar que restaure esa memoria, que recupere estos elementos que para ellos eran tan importantes como pueblo, ¿no? Y que este es un lugar de identidad. Desde la antigüedad venían a este lugar, lo experimentaban, el valor de las aguas, etcétera, ¿no?
si nos ponemos... Sí, non sei se alguén quere comentar algo. Igual estades xa todos cansados e aburridos, eh? Creo que o que decimos ao principio, que sempre se nos asimila un tipo de traballos, ¿no? Que cando uno escolta esa Galicia de investigación fontana, se pensa, ¿no? Esa cuestión da xeografía, ¿no? Despois cando que se ten como paisaxe, ¿no? No análisis da gran escala, pero que realmente este proxecto fala do que aventábamos, ¿no? Que desde esa recogida extensa de datos, ¿no? Do xeográfico, do paisajístico, da memoria, da toponimia, ¿no? Se vai baixando hasta ese pormenor, ¿no? E iso pode parecer fácil ou un proceso natural, pero non é, ten que estar, porque hai sempre que realmente desocupar de unha cousa e de outra. E no teu caso, pues, está completamente, pues eso, entreverado, ¿no? O tío, o simple, sempre así, ¿no? En todos os traballos. En la que a veces, como decías, cando te chaman un gran equipo internacional ou tal, pues te dan unha parte, ¿no? De esa colaboración. Para min este proxecto foi moi importante, unha porque claro, o lugar o coñecía moi ben e ademais era todo un reto, pero era eso tamén como unha oportunidade para realmente, claro, xa este proxecto, eu xa acabei a carreira, pois como ti decías, no 2001, o sea, fai 23 anos, o tempo pasa. E claro, bueno, pois agora, recén, empeza a moverse un pouco como con máis soltura nas obras, non? E empeza a ter non máis confianza, porque eu sempre intentei facer as cousas ben, non? Pero bueno, esta foi unha oportunidade tamén que se presentou que é como unha entre un millón, non? Encontrar, e que, pois non creo que volva a intervir en un sitio tan bonito, probablemente, polo menos non próximamente, non? Entón, é moi importante, para min era moi importante volcar, pero claro, un coñecemento que non digamos, era un coñecemento de moito tempo, non era, entonces era como máis sinxelo para min aplicalo aquí, non? Pero sí que intentei que todo tivera sentido, non? De todas esas escalas, non? E tamén o entendemento da lei da paisaxe permitiu que, aínda que a lei da paisaxe levaba casi 10 anos en vigor, nunca nadie impulsara un pacto, non? E unha ferramenta que agora, despois, sí que se impulsou outro pacto, a Ribeira Sacra, dos Ancares, non? E agora se impulsaron máis pactos, pero realmente é unha maquinaria tamén que hai que empezar a funcionar, porque tamén a temos que impulsar os arquitectos, non? Esa maquinaria, non? E eu creo que tamén é importante eso, de ter esa lectura, non? De todas das posibilidades que ofrecen tamén para a arquitectura, non? Eu teño unha curiosidade pequena sobre a cor da carpintería. Se é o vermello estrezal por protección, se é unha escolla de cor por cuestións sentimentais ou por... Pois foi moito tempo, tardei, bueno, xa estaban desesperados na obra para que decidira o color, porque era como que non terminaba de decidirme, probei, eu fixera, bueno, de feito fixen a carta de cor e materiais tamén, pero a fixen da parte da mariña, non me tocou facer a desa parte. Entonces, para min o tema da cor era un tema super complicado, difícil, e era unha decisión importantísima. Probei con un montón de cores, non é o falum, non é por o tratamento da madeira, foi, digamos, unha búsqueda coas cores RAL e coas cores da paisaxe, coas cores do sitio e buscando, e foi casi unha composición de color esprofeso para aí, non? Cando pintei eso dese color, logo despois pintar o edificio aquí de lado de un color parecido, pero foi como un proceso que me levou moito tempo chegar a esa tonalidade tamén. Foi probando coa pedra, probando coa madeira, porque aí iba a madeira termotratada da fachada e tiña que funcionar co interior, co exterior, co mármol de dentro. Bueno, foi unha búsqueda da cor específica, non? Para aí, que funcionase aí. E que, claro, cando se ven as fotografías, a cor hai que ver no sitio, non?
pero bueno, foi así casi me matan os da construtora porque non terminaba de decidirme pola cor. Pero se teña que funciona ben. Bueno, creo que sí. Cando dixen a cor e mandei o RAL, estaba todo o mundo como dicindo isto non vai a ir ben. As miradas de todos eran vas a meter la pata aquí, pero bueno, ao final chegaron as ventanas, as colocaron no sitio e xa todo o mundo lle gustou. Hai que decir que o carpinteiro era un carpinteiro de Ponferrada realmente, pero con experiencia en traballo en edificios históricos e fixo unhas carpinterías maravillosas, a verdad, que traballou moi ben e ademais, bueno, pois eso, eu creo que funciona. Aí tivemos que traballar con madeira de Iroko, porque... No, Iroko macizo, porque é unha zona con moitísima humidade, non podíamos poñer ningunha madeira viva, sobre todo para as carpinterías tiñamos que traballar con unha madeira moi estable. En ese caso, me hubiese gustado traballar con madeira máis, pero era a que nos ofrecía as garantías de durabilidade tamén, porque complicado. O sitio é absolutamente con uns índices de humedade, pero ás veces con uns cambios de temperatura tremendos. Bueno, hai moitas cousas técnicas que non expliquei por non aburrir, pero que cada decisión estuvo tomada. Bueno, no interior sí que se utilizou madeira de castiñeiro, pero as ventanas son de Iroko. E a madeira de fora termotratada de pino. Sí. O tema da pedra, ao final, o cambio ese da fonte, a facela de mármol, que contrasta tanto co entorno, a que se debe tamén a decisión de utilizar? Foi tamén o ver rematada a sala interior das bañeiras, non sei que, e como funcionaba a auga co mármore, que deixa o mármol ser máis blanco, esa auga ten un limo moi blanco, e coa fonte de mármol funcionaba millor digamos o limo da propia auga. Creo que se nota menos que na pedra. E ademais me gustaba o tacto tamén do mármol, non? Porque había a posibilidade de que a fixeran pois eso, cos bloques que quedaban como de restos de facer as bañeras, non? E tamén me gustaba esa idea de utilizar o material que había disponible, que xa estaba comprado e poder facelo, non? Pero estéticamente me parecía que tamén era como... Recordaba un pouco tamén a esa estética dos muiños, da doble... Porque tamén na búsqueda, na investigación sobre os muiños de aí e sobre as pedras, nos dimos conta de que... Bueno, nos dimos conta, non, realmente os muiños son así. Para moer necesitan pedras de diferentes tipos e, aínda que as edificacións sí estaban feitas con pedra de aí, que era como unha especie de canteira ao propio lugar, non? A minicentral se fixo coa pedra que excavaron na propia ladeira da montaña. As pedras de moenda dos muiños non. E decía, Dios mío, co que costou traer estas bañeras aquí, unha grúa que non había, que non funcionaba, a fonte se tuvo que montar con un trípode feito de eucalipto, o sea, a importancia das... Claro, un fuente de mármol macizo, estupendo. Aí non podía entrar ninguna excavadora, ninguna grúa, nin nada. E o xefe de obra, o encargado de obra, non, isto solucionamos. Trípode, varios homes tirando de cordas e un artiluxio para colocar as dúas pezas da fonte que foi, bueno, teño vídeos deso, foi maravilloso, porque claro, eu digo, o día que a coloquedes avisádeme porque vou a ver como a colocades, porque ni idea de como a colocar. E foi, pois, destas cousas moi chulas, non? Que recorda tamén, pois, eso, as dúas pezas do muiño e o que iba a decir, non? Que as pezas dos muiños que habían aí, esa pedra non era de aí, porque era unha pedra que echaban pedra con laxe de mosca ou con ala de mosca ou algo así, que era a que se necesita, e digo, de onde traerían esta pedra? Porque eso sí queda moi abaixo. O próximo sábado hai unha visita ao Colexio de Arquitectos de Pontevedra, a Delegación de Pontevedra, que xusto coincide que facemos a visita dos Grande Area, e hai unha visita aí, e, bueno, os que poidades vir ou os que vos interese, pois vedes onde queda, que queda como moi abaixo no río. Bueno, muchas gracias a todos. Tenemos que pechar.
César, que ahora sea un límite que tenemos aquí con el museo. Gracias por venir. Quería, para finalizar, agradecer a Luis, a Abraham y a Pepe Valladares, que son los que de alguna maneira guían este ciclo próximo, y tamén a sus patrocinadores, a Cortizo, a Ibuchini, a Finsa y a Rodiñas, que nos llevan apoyando ya desde hace unos años, y a Martí Codas, que nos va a invitar a un vino ahora, a los que queráis acercaros hasta el FEGAC, así que nada, seguimos ahí para todos.